Hoxe imos ver como se axusta unha Boba 4GS. É unha mochila tipo baby da marca Boba que vai moi ben para bebés a partir de que son quen de manterse sentados por si mesmos. Non recomendamos empregar esta mochila antes de media dos 6 meses. É certo que a veces cando vindes pola tenda vemos, pois o mellor vides con un bebé que ten 3 meses, 4 meses e medio, pero que é moi grande. Que o fular xa se vos queda curto, que non queredes unha evolutiva porque son máis complicadas de axustar, entón se o bebé reúne as condicións óptimas para empregar esta mochila, pois o millor a podedes levar, vale? Pero se tendes dúbidas, consultades sempre cunha asesora de porteo que vos poida botar unha man, se estades mercando unha mochila óptima para as características do vosso bebé, vale? Isto é moi importante. Bueno, colocamos a mochila máis ou menos na cresta, xa sobre a cadeira, porque estamos falando de bebés máis grandes, necesitamos un espazo para que o bebé, o seu tronco, a súa cabeza, cheguen ata a altura dun bico. O que vou facer é colocar o cojín reductor que incorpora Boba, porque sí que vou necesitar con Lala, coa boneca que emprego. Tende en conta, antes de comezar a axustar, o cojín, perdón, estou no colocando, ten uns corchetes, vale? Super doado de colocar. Tende en conta, antes de comezar co axuste da mochila, que está ben revisar sempre os puntos de peche, digamos. Neste caso, fixadevos, temos unha correa única conectada en dúas pestanas, vale? Pero é unha única correa que se axusta dende dous puntos distintos. Sempre vos recomendo ter un pouco de correa nos dous extremos. Agora, cando fagamos o axuste, veredes por qué. Nos tirantes tamén se incorporan estes peches que corren ao longo de todo o tirante. Colocadeos tamén á altura que necesitedes. Antes de colocar a mochila, aseguradevos de que máis ou menos todos os peches, máis ou menos, estean simétricos, vale? Porque isto vai vos resultar moi cómodo a hora de axustar a mochila para conseguir aí un axuste óptimo. Bueno, Lala é pequerrechiña para esta mochi, vale? Pero é a boneca que teño, así que ímolo facer con ela. Necesita o coxín vai levantar un pouco, vai lle dar un pouco de altura, senón quedaría demasiado entelada dentro da mochila, así que coloco o seu culete sobre o coxín, ela abrázame un chisco coas pernas e subo o panel. Fixadevos que meto o brazo por debaixo do panel e estiro o panel por toda a espalda do bebé. Isto é importante, porque a veces tendemos a facer isto, coller e meter un brazo e subir, vale? Isto a veces o que non conseguimos un axuste óptimo, vale? Así que subimos todo o panel, metemos un brazo, metemos outro brazo. E cando está aquí eu xa podo soltar, vale? Porque o que teño que facer é axustar na traseira. Axusto na traseira e agora remato o axuste, vale? Aquí o bebé non estaría ben axustado, porque o sei, porque se eu me inclino cara adiante, o bebé colga. Necesito que quede completamente pegado ao meu corpo. E para conseguilo tiro dende as correas traseiras, dende atrás, cara adiante, no sentido da correa. E o mesmo do outro lado. Que pasaría se tirase da de adiante? Que non me axusta. Coa de adiante non consigo axustar. O que consigo coa de adiante é afloxar. Vale? Así que axustamos ben e aquí a mochila estaría perfectamente axustada á altura dun bico e pegadiño ao meu corpo. Vamos agora desaxustar a mochila. Aquí me custa un pouco de traballo chegar, así que o que vou facer é afloxar a mochila nestas correas das dianteiras para así, co peso do bebé, que
o peche traseiro suba e me sexa máis doado de axustar. Unha vez aquí, xa podo retirar a mochila. E listo.